e deixaronme a min a ser aquí o máis jefe de todos para ir buscar aí esa esquina e traerlo hasta aquí que nos digan unas palabriñas, porque vamos a tocar ya Camposa, esa peta que nos mete a tradición a todos e nos denomina como galegos e galegas. Hola, sí. Buenas noches a todos. Eu son o autor da Camposa. Esta Camposa foi estreada no primeiro disco de Rosales, lembrando, no ano 82. Aquí, un dos maestres grandes de Galicia, como é Romaní, estuvo na presencia desa realización da nosa presentación do disco. Acá, confirmo aquí a vosa presencia como o autor da Camposa. Gracias e que disfrutedes desta gran armonía de son de ser. Gracias. A mí que me queda que decir, despois de tantos anos ao lado del loitando pola nosa música tradicional, despois de ver esta gran orquesta folk, a máis grande do mundo, Son de Seu, un aplauso forte para eles, este é o mellor que hai. Gracias, amigos, e para este Romero que dou a volta a medio mundo. Gracias, amigos. Aquí temos moita xente coñecida, fillos, amigos e de todos. Gracias, disfrutando a noite. Un aplauso para Son de Seu. Gracias.